Con esta nova adquisición, o Grupo Freud adquiriu un total de 16 parcelas en Barromeis para a instalación do seu centro loxístico. Con esta compra, Freud é propietaria dunha superficie de 82.000 metros cadrados. Nos últimos días asinouse a venda desta parcela xunto con outras 6 empresas que tamén adquiriron espazos no polígono, unha extensión de 16.613 metros cadrados e un importe que rolda o 1,8 millóns de euros. Vez máis, lle quero agradecer o seu compromiso con Pontevedra. Necesitamos moitos empresarios así, é bo que teñamos modelos tamén galegos de empresa, unha forma de entender a empresa vinculada ao territorio, que eso nos permite avanzar. Así que, querido Freud, unha vez máis, moitas gracias polo compromiso, o digo de verdade, e o digo dende a intelixencia, pero tamén dende o sentimento e a emoción. Dende a empresa Freud amosaron esta mañá o seu agradecemento tanto á Deputación como ao Concello de Barro. Y que vamos a seguir trabajando mientras ganemos una peseta y reinvirtiendo dos. O sea, nuestra filosofía es trabajar y disfrutar con el trabajo, generar empleo si somos capaces, y desde aquí quiero también manifestar mi agradecimiento a nuestros trabajadores, que es el pulmón de la empresa, y a nuestros proveedores que también han confiado en Freud desde que empecé. Recordarles a ustedes que empezamos de -0. E dende o Concello de Barro din que tentarán axilizar os trámites necesarios para a compra de parcelas neste polígono. Pois nos intentamos complementalo con que o traballo administrativo que nos toca para que esas empresas non se atopen burocracia, non se atopen prazos moi alongados, pois poidan levar a cabo os seus proxectos da maneira máis breve posible, non? Entón, bueno, pois nós o que si lle garantizamos a Freud, igual que as outras empresas, é que tan pronto cheguen ali proxectos, van a ser tratados con prioridade absoluta. Con esta nova adquisición, este espazo xa ten vendidas 34 parcelas que suman ao redor de 140.000 metros cadrados. Quedan na actualidade 40 parcelas á venda que poden ser adquiridas ata abril do 2018.